Seguro que a moitos les soa isto, un anuncio dun xogo para o móvil que parece incrible, demasiado bo para ser verdade. E claro, casi sempre o é. Pois hoxe imos metelo bisturí nisto, na verdade que hai detrás dos chamados xogos falsos, en esas tácticas tan retorcidas que usan para engancharnos. A escena é a de sempre, non si? Vemos un anuncio cun crevacabezas que parece superépico, con decisiones a vida ou morte, e un vai e descarga o cheo de ilusión. Para que? Para acabar descubrindo que, vaya por Deus, é outro xogo máis de xuntar peciñas de cores. Pois esta táctica, a do cebo e o cambio de toda a vida, é só a punta do iceberg dun problema moito, moito máis grande. Ollo, que esto no es simple publicidad mal feita, No, é unha estrategia totalmente deliberada. De feito, un equipo de investigación da Universidade de Penn State púxose a analizar isto a fondo e ata lle puxeron nome, xogos falsos. E o que atoparon, a verdade que dá que pensar. A ver, para que nos entendamos, estes xogos menten, así, sen máis. E non estamos a falar dunha exaxeración pequena do típico adorno de marketing. No, é un abismo entre o que prometen e o que dan de verdade. É un deseño pensado para levar a xente a un xogo que en realidade nunca pedirían. Entón, a pregunta é, como fan isto? Como funciona exactamente o truco? Pois non é algo que fagan o chao, non. A investigación é como unha autopsia destes xogos falsos e identifica 5, chamémoslles, desaxustes, 5 discrepancias moi específicas e calculadas entre o que anuncian e o que acabas xogando. E aquí o temos, o resumo. As tácticas van dende agochar o xogo de verdade e inventar unas historias que non existen ata usar famosos para parecer o que non son e mentir sobre a dificultade. Basicamente, é un manual de engano en toda regra, pensado para atraernos e, ao final, para frustrarnos. Pero imos ver cada unha con máis calma que ten miga. A primeira táctica é a máis descarada de todas, o que chaman disimulo da xogabilidade. Xa sabemos o que é. Ese crevacabezas xenial que vimos no anuncio, pois non existe. Non está. Ou bueno, se cadra aparece como un minixogo perdido cada 100 níveis, pero o 99% do tempo estamos xogando a outra cousa totalmente distinta. Unha promesa ao vento, vamos. Logo temos o pretexto narrativo. Aquí é onde xogan coa pataca. Os anuncios ensinan unas historias que parten a alma, personajes traizoados, pasando un frío que pela, que necesitan axuda, e claro, un involucras emocionalmente. Pero despois, descargas o xogo e, onde está a historia? Non hai nada. Só construir unha granxa ou algo así. É xugar coas emocións para conseguir unha descarga. Punto. Seguimos coa externalización da popularidade. Isto é como se o xogo se puxese un disfrace para parecer guai. Píllano. Usan memes que están de moda, música de xogos superfamosos como Grand Theft Auto ou ata cara dun famoso. Todo para que o anuncio pareza importante e chulo. E o xogo? Pois o xogo non ten absolutamente nada que ver con todo iso. E aquí ven unha boa. A distorsión das regras. Esta vai directa ao ego. Os anuncios danos a entender que hai que ser un xenio para resolver os seus quebracabezas. Ata poñen marcadores falsos de coeficiente intelectual que baixan cada vez que fallas. E a realidade, pois que os quebracabezas adoitan ser sinxelísimos. É manipulación psicolóxica pura e dura. E para rematar o lote, a ilusión de incentivos. O anuncio pinta o todo de cor de rosa. Imos gañar tesouros, progresar rapidísimo, xenial. Pero cando entras no xogo de verdade, bates contra un muro. De repente, ou esperas horas para a seguinte xogada, ou o prezo para avanzar ponse polas nubes. E así, o xogo que parecía gratis e divertido convértese nunha carreira de obstáculos deseñada para que afrouxemos a carteira. Vale, xa vimos as tácticas, o como o fan, pero e o custo humano disto? Como se sinte de verdade caer nunha destas trampas dixitais? Pois a experiencia de quen xoga é unha montaña rusa emocional en toda regra. Os investigadores chaman ya isto o momento da revelación progresiva. É unha viaxe. Empeza coa emoción de probar ese xogo tan chulo do anuncio. Despois ven a confusión. Isto non é o que eu vin. E logo, claro, a decepción ao entender que o xogo é outra cousa. Como di esta persoa, a sensación é de engano. O clásico timo do cebo e cambio. Pero a cosa non queda só na frustración, Debaixo desa primeira capa, como a parte somerxida dun iceberg, asexan perigos ben reais. Estamos a falar de riscos financeiros, de privacidade, cosas que a maioría da xente nin se decata de que están aí ata que xa é tarde. Só hai que botar unha ollada ás recensións das tendas de aplicacións. Están a rebordar de avisos sobre os riscos económicos. A xente conta como os xogos se empurran a un gasto imprudente con tácticas de monetización que son, digámolo claro, depredadoras. A sensación final é de sentirse totalmente explotado.
E esta viaxe emocional parece ser casi universal. As recensións debuxan un padrón clarísimo. Primeiro, a diversión inicial, a novedade. Despois, moi rápido, chega a decepción ao descubrir o pastel. Logo a frustración polas mecánicas de pagar para gañar. E a final, a rabia de sentirse traicionado. E o golpe de graza, o remate, adoita vir cando un intenta queixarse. Deixas unha recensión dunha estrela explicando todo o engano. E que recibes a cambio? Unha resposta xenérica, un corta e pega. Eso xa demostra que aos desenvolvedores lles importa un pemento, o que fai que a sensación de traición sexa aínda máis grande. Pero a historia non acaba aquí. A xente non está a quedar de brazos cruzados, no. Fronte a todas estas prácticas tan enganosas, está a medrar unha especie de resistencia. A comunidade está a organizarse e a contraatacar. E como o fan? Pois de moitas maneiras. Dende peticións que lles exixen as tendas de aplicacións que fagan algo, hasta foros en liña como ese subreddit chamado Shitty Mobile Games Ads. Ali estánse a crear espazos para documentar todos estes anuncios, para avisar a outra xente e, sobre todo, para exixir que os desenvolvedores rendan contas. O problema é que loitar contra isto non é nada doado. Por qué? Pois porque moitas leis que protexen aos consumidores só se activan cando hai unha compra, cando se paga algo. E como estes xogos son gratis para descargar, pois móvense nunha especie de limbo legal. Iso fai que sexa moi difícil que os reguladores poidan meter man na publicidade enganosa. E todo isto lévanos a unha pregunta final, unha pregunta clave. Neste mundo dos xogos gratis, onde a publicidade mente e a forma de xogar te explota, qual é o prezo real que se está a pagar? Porque non é só diñeiro, é o noso tempo, a nosa confianza, a nosa paciencia. A próxima vez que apareza un deses anuncios, quizás a pregunta sexa: de verdade paga a pena pagar ese prezo?